estamos a reivindicar as seguintes demandas da Xunta contra as agresións LGTBI-fóbicas. Queremos a implementación real da Lei 2/2014 e o desenvolvemento da mesma, o cal significa asignar partidas orzamentarias específicas para a formación de profesorado e persoal dos centros de ensino tanto na realidade LGBT como tamén na detección das discriminacións LGTBI-fóbicas e a súa resolución. Dar traslado ás universidades do SUC da obriga de modificación dos plans de estudo das titulacións que imparten en consonancia co establecido no artigo 22 da lei, ben como supervisar e garantir o cumprimento total da norma. Posta en funcionamento do Observatorio LGTBI galego e incrementar a partida orzamentaria para a súa actividade nos orzamentos da Xunta, que inclúa a dotación necesaria de persoal e os recursos para o seu adecuado funcionamento. Dar difusión ás ferramentas asistenciais do Observatorio á Cidadanía, como as denuncias, información e asesoramento, acompañamento, etc., ben como as actividades que realice. Campañas de formación, visibilización e sensibilización como dirixidas á formación integral da funcionariado, en especial dos corpos e forzas de seguridade do Estado, persoal dos xulgados e asesoría xurídica, ademais do persoal sanitario. Realizar campañas de concienciación sobre diversidade afectivo-sexual e de xénero nos centros de ensino, que permitan unha aproximación máis efectiva contra a LGTBI-fobia a través de intervención pedagóxica transversal dende estadios temperáns do ensino regulado. Financiamento para accións en prol das persoas LGTB+, no marco asociativo. Convocar axudas para o funcionamento interno do tecido asociativo LGBT+, galego con actividade demostrable. Excluir das axudas económicas públicas todas aquelas iniciativas que atenten contra as persoas LGTBI e os seus dereitos fundamentais. E, ademais, medidas contra a pobreza e exclusión social das persoas LGTB+. Financiamento e formación para o acceso ao mercado laboral e realizar modificacións legislativas pertinentes para incluir dentro do corpo normativo a tipificación dos delitos de odio debidos á LGTBI-fobia, así como as súas sancións específicas.